O rei dos brancos xa reina en Cambados. O pregón da mariscadora Victoria Ubiña deu o tiro de saída á festa do Albariño nunha inauguración multitudinaria. Unha afluencia de público que, de cumprirse as previsións, non fará máis que incrementarse cara a fin de semana. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles contamos máis do que deu de si esta primeira xornada de festa, pero antes titulares. O noiés Antonio Barreiro, inicialmente dado por desaparecido, podería estar entre os falecidos do Argos, Georgia. A familia está esperada a identificación por parte das autoridades británicas. A partir do 15 de agosto comezará en Galicia a Operación Centinela Gallego. 30 patrullas das Forzas Armadas vixarán os montes para evitar os lumes forestais. A Corporación de Pontevedra lamenta o falecemento dun dos seus membros, o concelleiro do Partido Popular Gerardo Pérez Puga. Ence prepara unha nova edición do seu plan social. Entre o 2 de setembro e o 1 de outubro poderán presentarse os proxectos candidatos a optar ás axudas. Caetano Horta non logrou clasificarse para a final olímpica de dobre school. Aínda así, os noieses seguiron con emoción a regata e amosaronse moi orgullosos do seu veciño. Estamos nas novas do día. Comezamos. Aínda que inicialmente se deu por desaparecido, todo apunta que o noiés Antonio Barreiro está entre os falecidos do naufraxio do Argos, Georgia. Á espera da confirmación oficial por parte das autoridades británicas, existen indicios sólidos de que o corpo do segundo enxeñeiro do buque foi recuperado xunto co resto das vítimas mortais. A confusión, incerteza e falla de información que rodearon o naufraxio do Argos, Georgia, dadas as circunstancias e a zona onde se producía, fixo que nun primeiro momento Antonio Barreiro se dese por desaparecido. Na lista oficial proporcionada pola Delegación do Goberno en Galicia, cos superviventes e os falecidos, non figuraba o nome deste veciño de Noia. Sen embargo, semella que o seu corpo si podería estar entre os 9 cadáveres que puideron ser recuperados tras o fundimento. Parece ser pola distinta información que chega que pode darse esa circunstancia. Evidentemente, nós intentamos poñernos en contacto ca familia, pedironos cautela e respeto nese sentido, é comprensible. Evidentemente, puxémonos a disposición da familia para todo aquilo que puderan precisar. Si finalmente se confirmaba definitivamente este feito, pois incluso valorar a posibilidade de declaración de loito oficial e demais, pero entendemos que en todo momento o Concello vai a ir da man do que decida a familia. Entendemos as súas cautelas e a angustia e toda a situación que levan pasado ao longo dos últimos días e, por tanto, aínda que parece haber unha sospeita fundada de que así pudese ser, pois imos a esperar a ter unha confirmación oficial e ter esa información de primeira man, tanto por parte das autoridades competentes como por parte da propia familia. Dende o Concello prefiren ser cautelosos á espera de que o Goberno británico confirme a identidade das vítimas mortais, ás que se lle está a practicar autopsia, un proceso que podería demorarse ata 2 semanas. Imagino que se están facendo investigacións, todo isto está resultando complicado polo traslado, por o proceso das autopsias, o que, ademais, pola información que nos chega, parece ser que incluso ese proceso pode prolongarse ao longo de aproximadamente 2 semanas e demais. Entón, o dito é trasladarlle o noso ánimo, o apoio ás familias, ademais nunha situación tan complicada e sobre todo cando se producen situacións de información contradictoria, de incertidume que fai que esa angustia todavía sexa maior. De confirmarse que un dos falecidos é Antonio Barreiro, serían 3 os mariñeiros galegos mortos no naufraxio. Non pode engadirse aínda a esta lista o nome do ribeirense Juan Antonio García Pichón, que permanece desaparecido.
As Forzas Armadas volverán colaborar na vixilancia dos montes galegos durante o verán. O vindeiro 15 de agosto comezará a Operación Centinela Galego, que supora o despregamento de 30 patrullas e medios aéreos militares para contribuir á prevención dos lumes forestais. Aínda que o tempo podería ampliarse de ser necesario, nun principio estarán nos montes ata o 30 de setembro. 39 concellos, 8 distritos forestais e case 4.500 kilómetros cadrados de terreo estarán vixiados durante este verán por efectivos das Forzas Armadas. O vindeiro 15 de agosto comeza a Operación Centinela Gallego para a prevención dos lumes forestais. Una, el compromiso con la Xunta de Galicia en la lucha contra el fuego, en cuanto a la cesión de medios y en cuanto al apoyo, digamos, técnico y logístico necesario en la medida, pues bueno, de la oferta de esos medios y la demanda por parte de la Xunta. El segundo punto, lo que decía al principio, la necesaria cooperación entre las administraciones. Yo creo que esto es un problema de todos, que nos afecta a todos y, por lo tanto, pues la mejor respuesta es la que seamos capaces de dar conjuntamente. Ata o 30 de setembro despregaránse nos montes galegos un total de 30 patrullas e medios aéreos non tripulados de vixilancia. Faise no marco dun convenio asinado entre o Ministerio de Defensa e a Xunta de Galicia, que se mantén dende o ano 2007. Todos os esforzos son poucos, non, para loitar contra o lume. Eu pido, pois, dende aquí, apelo a esa concienciación, a esa precaución, a chamar ao 085 no momento en que se vexa, pois, o menor conato de incendio, e apelo ao noso corazón que Galicia é verde e desexamos todos que sexa verde, non? Actualmente o nivel de esforzo é medio. No caso de acadar o máximo, poderían despregarse ata 75 patrullas. Os militares tamén se encargarán de facilitar información aos servizos de extinción e de notificar a forzas e corpos de seguridade sobre persoas que puideran estar implicadas nos lumes intencionados. Y esta es una magnífica oportunidad para que nos vean y para que entiendan que las Fuerzas Armadas son una magnífica herramienta a las órdenes del Gobierno para aquellas necesidades que tenemos todos. Toda nuestra gente es voluntaria y nos gusta además que sean paisanos de la parroquia o de la aldea donde se despliega, porque conocen el entorno, conocen a sus vecinos, se conocen las sendas, saben dónde pueden pasar las cosas y eso mejora nuestra capacidad de intervención. Ademais dos medios incluídos nesta Operación Centinela Gallego, a Xunta despregou máis de 7.000 efectivos para a prevención dos lumes forestais, apoiados por unha trintena de medios aéreos autonómicos e estatais e preto de 380 motobombas da Xunta e dos concellos. Loito na Corporación do Concello de Pontevedra. Nas últimas horas faleceu Gerardo Pérez Puga, concelleiro do Partido Popular. Tiña 61 anos e había tempo que padecía unha grave enfermidade. Directivo de banca e integrante do Consello Social da Universidade de Vigo, no ano 2018 presentouse nas listas do PP na candidatura de Rafa Domínguez. Dende entón encargouse da área de Economía e Facenda dentro da súa formación. Hoxe foron moitas as demostracións de dor polo seu pasamento. O propio PP local lamentaba en redes sociais a súa morte, describíndoo como un gran amigo, compañeiro e exemplo de superación. Rafa Domínguez compartía unha fotografía con Pérez Puga e falaba de gran tristeza. Pola súa banda, o líder dos populares galegos, Alfonso Rueda, cualificábao de amigo xeneroso e leal. Tamén lamentaron o seu pasamento dende o Concello de Pontevedra. A través dun comunicado, o Goberno destacou o seu labor como concelleiro, amosándose a punta como un digno e serio representante da sociedade pontevedresa. Noia acometerá a mellora do alumeado no campo de fútbol de San Lázaro. A actuación cun investimento de preto dos 50.000 euros será financiada con cargo ao Fondo de Cooperación da Xunta de Galicia. A directora xeral de Administración Local, Natalia Prieto, e a delegada territorial da Xunta na Coruña, Belén do Campo, visitaron esta mañá as instalacións do campo de fútbol de San Lázaro para coñecer as obras de mellora enerxética que prevé realizar o Concello, o abeiro do Fondo de Cooperación Local. Unha axuda que va a recibir o Concello de 47.000 euros para facer un cambio nas luminarias e para facer, unha mellora da luz sobre o campo, que é unha desas peticións que nos trasladan
trasladaban desde o Concello, e sobre todo tamén unha cousa moi boa, que é o aforro enerxético de cara a futuro que vai a ter o Concello dun 40% de aforro de factura enerxética. Dende a Xunta destacaron a liña colaborativa que o Goberno autonómico realiza con aqueles concellos de menos de 15.000 habitantes, que non teñen, en moitos casos, capacidade por si sós para poder realizar este tipo de obras. Estas son actuacións moi necesarias e moi demandadas, e agradecer aos alcaldes a súa voz, que é fundamental para que a Xunta de Galicia poida destinar os cartos públicos a onde máis o necesitan, e son os alcaldes os que nos van orientando onde temos que realizar maiores esforzos de inversión. Dende o Concello agradeceron a visita das responsables da Xunta e, sobre todo, o compromiso inversor do Goberno autonómico, que, ademais da mellora prevista nestas instalacións, permitirálle tamén ao Concello poder realizar a instalación dun ascensor na Casa de Cultura da Vila, mellorando así a accesibilidade no edificio. Paralelamente, tamén darlle as gracias por outro investimento que se ven demandando onde fai tempo, como é unha axuda dentro da subvención de equipamento e infraestructura que vai a supoñer a posibilidade de instalar un ascensor na Casa da Cultura de tal maneira que se resolvan determinados problemas de accesibilidade que ten ese edificio. Dende a Xunta fixeron balance tamén dos investimentos realizados no municipio nestes últimos anos a través de distintas liñas de financiamento e que supuxeron achegas por un importe total de 1 millón de euros. O Concello de Ribeira avanza na mellora das súas instalacións culturais coa rehabilitación do Conservatorio de Aguiño. O proxecto contempla a envolvente térmica e a reforma interior para dotar o inmoble de maior accesibilidade. O Executivo ribeirense traballa na licitación da rehabilitación do Conservatorio de Aguiño. O proxecto centrarase na mellora da envolvente térmica, así como na reforma interior para facer máis accesibles e confortables unhas instalacións que son moi utilizadas polos veciños da parroquia. Esa obra que licitamos por parte do Concello de Ribeira mellorará unha instalación cultural tan importante para a parroquia como é ese conservatorio de música, onde esperamos que os veciños e veciñas vexan como os elementos que van a dar calidez, como a madeira ou, por exemplo, a mellora da envolvente térmica e, por tanto, que non haxa esas oscilacións térmicas tan grandes no verán ou no inverno, pois poida ver como se actualiza un equipamento que, xa digo, está sendo moi usado por todas as asociacións da parroquia e tamén por parte da propia veciñanza do Concello. A actuación conta cun orzamento de máis de 1 millón de euros cofinanciados con fondos europeos. A partir de mañá o aparcadoiro de Centenario abrirá de luns a venres durante as 24 horas. Tras a adxudicación do contrato de conserxería a empresa Cycle de Inserción Social, este 1 de agosto comezará a funcionar o novo servizo permitindo a apertura en horario ininterrompido todos os días do ano. Instaláronse ademais novas barreiras e caixeiros automáticos para facilitar o pagamento digital por parte dos usuarios. Queda pendente aínda a instalación de outros elementos para concluir a reforma integral deste aparcadoiro tras o seu paso á xestión municipal. Ence abre a convocatoria dunha nova edición do seu plan social. Os proxectos poderán presentarse entre o 2 de setembro e o 1 de outubro e deberán desenvolverse no ámbito territorial de Pontevedra, Marín e Poio. Para estas achegas, a empresa destina un total de 3 millóns de euros por edición. Entre o 2 de setembro e o 1 de outubro permanecerá aberto o prazo para optar as axudas da nova edición do Plan Social de Ence. Poden presentarse persoas xurídicas e físicas que poñan en marcha proxectos nos ámbitos territoriais de Pontevedra, Marín e Poio. Para nós, para Ence é un placer poder presentar un novo plan social, como xa adiantou o delegado. Este plan social de Ence, sabes que é unha das iniciativas de maior envergadura que fai calquera empresa privada en España, ¿no? Como as anteriores, esta nova edición do Plan Social está dotado con 3 millóns de euros. Está en marcha dende o ano 2016, despois do acordo acadado entre a empresa e a Xunta de Galicia. Bueno, estamos seguros, confiamos de que esta nova convocatoria será igual de exitosa que as anteriores e que poderemos seguir contribuindo a mellora da calidade dos veciños, o cuidado do entorno e tamén o crecemento económico da comarca
que son basicamente os obxectivos deste plan social. Promoción do emprendemento e innovación e a promoción do deporte de base e de élite son as categorías con maior dotación orzamentaria, ata os 700.000 euros. Algo máis de 500.000 teñen as de promoción da inclusión social e a recuperación e coidado do entorno, mentres que a destinada á promoción da educación e cultura acada os 450.000 euros. Para a administración, xestión, comunicación e digitalización das axudas destínanse 70.000. É moi importante que as empresas, neste caso ENCE, non? que teñen unha actividade económica importante e eu diría que fundamental na nosa comarca, pois destinen tamén unha parte do que generan pois neste plan social, non? Que ao fin e ao cabo pois é para mellorar tamén a vida das persoas, para mellorar o territorio e para mellorar tamén pois o medio ambiente, non, sobre todo. Dende ENCE destacan a boa acollida deste plan social. Na pasada edición beneficiáronse 306 proxectos, pero dende a súa posta en marcha xa se repartiron axudas por un valor de 12 millóns de euros, a un total de 1.117 iniciativas. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Hoxe foi a primeira das 5 xornadas máis agardadas polos cambadeses e, por suposto, polos amantes do boviño. O mediodía deuse o tiro de saída á 72ª edición da Festa do Albariño de Cambados. A inauguración foi multitudinaria. Unha afluencia de público que, de cumprirse as previsións, non fará máis que incrementarse cara a fin de semana. Cadora cambadesa xa o deixaba ben claro. Dende hoxe Cambados está de festa. Avísanme que teño que ir para a calzada, que está o viño a enfriar, que aquele o pregón está se liando moito. Imos a brindar por nós, por Logio e por todos. Viva o viño! A calzada! A coñecida como a Laranxa marcou o inicio da 72ª edición da Festa do Albariño de Cambados. Fixo dende o balcón da Casa do Concello cun pregón festivo, pero tamén reivindicativo. Non hai mexilla nas pedras, e o mexilou non agarra na corda. Nos lombos do Ulla non hai semente, e na Arnela non medran as ameixas. E a culpa de que é? Da merda que chegou á ría e algúns onde nos queren mandar máis polo río Ulla abaixo. Altri non! Altri non! Tralo pregón chegou o momento do corte da cinta. As autoridades inauguraron oficialmente unha cita que xa comezará minutos antes no Paseo da Calzada. E ademais esta edición é unha edición especial porque coincide con dúas distincións que son realmente significativas para Cambados, que é que somos Cidade Española del Vino, este ano 2024, e Pueblo Mágico de España. Todo eso fai que esta edición se convirta seguramente na edición con máis afluencia dos últimos anos, o que ven a ratificar que Cambados e o viño albariño están sendo motores da economía e do turismo no noso entorno. Eu quero poñer en valor hoxe o excelentísimo traballo que leva feito a DO Rías Baixas, que son un exemplo a seguir. En especial quero poñer en valor o traballo do sector primario, neste caso, pois de todos os viticultores, que aparte de ser un traballo duro, pois deixan o seu corazón nas súas viñas para obter os mellores produtos, non? E iso é símbolo de calidade, símbolo de Galicia, e así o perciben os que se achegan. A produción vitivinícola, que ten un elemento de creación de emprego e riqueza en toda a comarca e en outras comarcas de Galicia, que evidentemente os gobernos tanto estatal como autonómico están potenciando e que ademais está abrindo vías de internacionalización e de exportación moi importantes. Milleiros de persoas ocupaban xa os espazos libres entre as 42 casetas das adegas que se encargarán de que nos vindeiros 5 días ninguén pase sede en Cambados. Bueno, este é o que nós participamos e queremos seguir participando, vimos participando todos os anos e con isto e queremos seguir participando con esta festa. Se hai algo que caracteriza esta cita é a mestura que se dá entre o seu carácter festivo e o aspecto máis promocional para o sector, sen dúbida un escaparate que paga a pena aproveitar. Por aquí pasa xente moi diversa
e pasa público de toda España e de parte do estranxeiro, non? Entonces, ainda que somos moitos e é un carácter moi festivo, moi jolgorioso, pois é unha boa ocasión para promocionarse e ver un pouco a amplitude de toda a gama que podemos ofrecerlles. É todo interesante, todo importante, porque tamén tenemos que saber que o viño non é solo un produto sofisticado de técnicos, de coñecementos, sino simplemente para coller unha rica empanada, un momento agradable, un sitio tan hermoso como é Cambados, e disfrutar dese momento. A inauguración de hoxe foi multitudinaria, unha afluencia de público que de cumprirse as previsións non fará máis que incrementarse cara a fin de semana. A festa do Albariño de Cambados é a festa por excelencia do sector vitivinícola da denominación de orixe Rías Baixas, un sector que todo apunta a que este ano volverá a ter motivos de celebración co peche da campaña. O Consello Regulador prevé recoller 41 millóns de kilos de uva. O ano está indo ben, o sea, bueno, eu creo que de calidad agora con esta temperatura que temos nos está indo ben. Temos unha previsión que ayer quitamos de cerca de 41 millón de kilos, que pode ser a próxima vendimia 2024. Creo que, bueno, que de principio ben, de calidad vai ser boa e de cantidad tamén temos unha cantidad bastante estimable. E seguimos coas festas gastronómicas. Do 8 ao 11 de agosto, Vilanova celebrará a súa festa do mexillón e do berberecho, unha cita que neste 2024 cumpre xa a súa 30ª edición. O epicentro será o Xardín Umbrío, que como cada ano acollerá a carpa gastronómica para degustar estes bivalvos. Ademais, a programación complétase con actividades e concertos a diario, que se celebrarán en diferentes puntos da vila para dinamizar a hostalería local. As actuacións comezarán o venres da da Orquestra Panorama no Parque do Cabo. O sábado a Praza do Castro acollerá o concerto de Antonio Barros e Lis Pardo, mentres que Roi Casal será o encargado de pechar a festa o domingo dende o Xardín Umbrío. Nesta última xornada pola mañá celebraránse tamén o pregón e a entrega de insignias de ouro e brillantes. Ya no es una fiesta del sector, sino que es una fiesta de interés turístico y cultural, ¿no? Como fiesta de interés turístico y cultural, pues cada vez ha ido a más, hemos ido haciendo lo posible por mejorarla y ya engloba un montón de eventos fijos como es la Feria de Oportunidades de los Comerciantes, la carpa de degustación, que fue otra de las cosas que se incluyó, y pues espectáculos todas as noches. Decir que este é un dos exemplos onde pois un produto gastronómico tanto do mexillón como o berberecho pois son quen de ser os protagonistas durante estes días e poder posicionar pois un destino como é Vilanova. Volve unha edición máis de Paisaxes Sonoras. O festival organizado pola Mancomunidade Barbanza Arousa celebrarase no mes de agosto do 23 ao 25. Esta mañá tiña lugar a súa presentación oficial, un acto que contou coa presenza do presidente da Mancomunidade, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, e os concelleiros de Cultura dos 4 concellos que a integran, ademais da xerente da entidade, Fátima Cachafeiro. Nesta ocasión, os artistas convidados serán Abraham Cupeiro, Uxie Ruibal, de Rapants e Xurxo Fernández e Pansenfrón. O festival arrancará o día 23 de agosto coa actuación de Abraham Cupeiro en Boiro, ás 8 da tarde no Pazo de Goiáns. Seguiralle o día 25 de agosto ás 12 do mediodía o de Uxie Ruibal en Ribeira, no Parque Periurbano de San Roque. O seguinte concerto será o de Rapants na Pobra, ás 8 no Miradoiro de Cabío, para poñer o broche final en Rianxo o día 25 de agosto ás 12 con Xurxo Fernández e Pansenfrón no Pazo de Rianxiño. Dende hoxe as entradas xa están á venda no portal A Taquilla, sendo únicamente abonos para os 4 concertos cun custo de 20 euros máis gastos de xestión. Non puido ser o noiés Caetano Horta non logrou clasificarse para a final de remo nos Xogos Olímpicos. Xunto co seu compañeiro Denis Carracedo quedaron cuartos nas semifinais disputadas esta mañá en París. Aínda así, os seus veciños, que seguiron a proba dende o Coliseo Noela, amosáronse moi contentos e orgullosos do papel do remeiro nestas Olimpiadas.
Nervios e moita emoción, así vivían os noieses a semifinal de dobre escul lixeiro na que participaba o seu veciño Caetano Horta. Aínda que comezaron a regata con moita forza, chegando a poñerse en segunda posición, o equipo español acabou cuarto, sen lograr clasificarse para a final. Intentaron hasta o final, fallaron un poquinho nos últimos metros, pero seguimos igual de orgullosos do noso veciño bueno, esperamos que na final B que disputen o viernes o den todo e consigan quedar o máis arriba posible. Aínda así, os noieses que seguiron a proba dende unha pantalla xigante no Coliseo Noela acabaron con moi boas sensacións polo gran papel de Caetano Horta nestes Xogos Olímpicos. Entre eles, os seus avós que se amosaron moi orgullosos do seu neto e do gran cariño e admiración que esperta no pobo. Hai que conformarse, non todos van ganar, nin todos van perder, non? Eu estou contento por onde quedaron. Orgullosos por un rapaz que é xoven aínda, ten tempo para moito. Non se vai ganar a primeira. Non pudo ser, pero bueno, estamos moi orgullosas deles e a próxima vez será. Pero moi bien, o pueblo moi orgulloso, vale? Tras o peche da participación de Caetano Horta nestas Olimpiadas, o próximo venres, cando disputará a final B, aínda quedan opcións para que Noia acade unha medalla. O outro veciño, Tariku Novales, disputará a proba do maratón o próximo 10 de agosto. Temos outro noiés que ten depositadas moitas esperanzas en facer un moi bo papel en esta Olimpiada, que é Tariku Novales. Vai a participar en maratón o sábado día 10. Que poñemos o Coliseo Noela tamén a disposición do todo o Club Atletismo Noia e de todos os noieses tamén para ver a competición de Tariku, que será o día 10 ás 8 da mañán. Toca facer un pouco de madrugón, pero bueno, que o Coliseo Noela por parte do Concello tamén está a disposición para poder disfrutar da carreira de Tariku. Rematamos o informativo de hoxe con música. Onte pola noite arrancaba unha nova edición das Noites de Jazz de Rianxo. Facíao como ven sendo costume nos últimos anos, coa actuación da Big Band da Escola de Música. O concerto reuniu no Campo de Arriba un gran número de persoas afeccionadas a este estilo musical. O festival, que co paso das edicións está collendo o maior protagonismo, tivo continuidade hoxe con Simón García Cuartet e mañá con Marcel Pascual Quinteto. Prolongarase ata o venres e a banda encargada este ano de pechar as Noites de Jazz de Rianxo será The Star Swing Quintet. Quedan coa música das Noites de Jazz de Rianxo. A actualidade volve mañá Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.